as ideas e as ideoloxías tamén teñen neste momento unha grande importancia. Non lles pareza contradictorio o que estou a decir. Quero decir que na orixe da crise, a crise pon en cuestión un modelo. Eso é innegable, é indudable e está a poñer en cuestión en todo o mundo. Non só en Galicia, nin en España. Está en cuestión un modelo social e económico que a dereita ven defendendo. Por lo tanto, todas as medidas que se están a tomar son e teñen a súa orixe nunha ideoloxía socialdemócrata. Os gobernos están adoptando solucións que a socialdemocracia ten posto en marcha, solucións que van a regulación dos mercados, a intervención do público no sistema financeiro, a intervención directa do público, a incremento da protección social, a intervención da administración pública, dos gobernos, como protexendo e impulsando e favorecendo tamén o dinamismo das empresas e a propia protección ao empresariado. Non se trata de sustituir ao privado, trátase de que, por fin, incluso os máis escépticos recoñecen que a administración, que o goberno, que o público, os fondos públicos, teñen necesariamente un lugar de moita importancia para protexer a sociedade contemporánea e para permitirnos seguir nesta sociedade contemporánea. Pero esas medidas, eu penso que deben de ser hoxe tomadas, consensuadas, acordadas, deben de contar co acordo do conxunto das forzas políticas, como se está intentando facer no conxunto de Europa. Vexan, as medidas do señor Sarkozy rayan certamente no que teñen sido medidas da socialdemocracia europea. E aquí o que estamos a reclamar é que neste momento entendamos que a sociedade galega e española precisan dese grande acordo de unidade nacional, porque a sociedade mira nestes momentos para os gobernos e pide ese grande